Pero mentres aínda podemos seguir gozando do Nadal, en esta recta final, o roscón de Reis é a protagonista. A conta atrás para o Día de Reis notase nas confeiterías, cos obradoiros traballando sen descanso e o seu recendo invadindo as rúas, a rosca volve ser a protagonista destas datas. Nestes días de xaneiro, máis de 1000, quizáis máis de 2000. Porque este 12 se converte en obxecto de desexo para moitos e por iso hai quen opta por encargalo con antelación. Para evitar las colas mucho más grandes, sí. Lo compramos antes, lo congelamos y se saca para ese día. E quen prefire achegarse directamente e gardar a súa quenda na ringleira, armados de paciencia para levar a súa rosca preferida. Estou aquí a cola esperando, non tiña encargado e aquí estou, hasta que me toca a cita, levo aquí casi unha hora. Está máis rico que os demais. Algo debe tener, si no, no hacéis la cola. Que é artesanal, é totalmente natural. As que non se verán na Coruña este ano por primeira vez son estas típicas ringleiras ás portas da confeitería Glacé, pechada en setembro despois de 60 anos de actividade. Pois mellor éramos de glacé. De momento non lo voy a echar de menos. Está Flori, que es así que suelo comer bastante del roscón de ellos, pero no sé qué decirte, o sea, es una pena, pero las tradiciones parece que no, pero siempre gustan. E a tradición da rosca de Reis mantense viva, por iso as pastelerías estes días están a ser o epicentro do sabor máis agardado destas datas.